A ría de Arousa foi hoxe testemuña da unión oficial entre as súas beiras norte e sur. As mancomunidades do Salnés e de Barbanza Arousa asinaron un convenio de colaboración para potenciar unha proposta novidosa, o Camiño de Santiago a vela. Potenciación da traslatio do Camiño de Santiago por mar. Este é un camiño que se pode facer dende calquer lugar do mundo sería o descubrimento, digamos, da orixe de todos os camiños de Santiago, porque o sepulcro do apóstolo entrou pola ría de Arousa. Estamos traballando nun proxecto que se basa na navegación a vela desde o norte de Europa para gañar o Camiño de Santiago. Estamos traballando xa nelo. Esa é a primeira fase. A segunda fase será traballar nunha ruta que ven dende o sur, e o obxectivo final é lograr que veña xente de distintos puntos do mundo a gañar o Camiño de Santiago navegando a vela. É algo moi novedoso, ten un potencial tremendo. A peregrinación a vela tamén é recoñecida a súa chegada a Santiago coa Compostela. Iso sí, é necesario navegar 100 millas a vela e cubrir un último treito a pé. Neste caso, será dende Pontecesures. Con el proyecto de Normarina, ¿qué es lo que estamos haciendo? Estamos acercando el camino también a todas aquellas personas que son un turismo y un estrato muy especial, que le gusta la navegación a vela, que van a poder descubrir nuestra costa, que es absolutamente maravillosa, y esta ría, y que después tendrán la posibilidad de continuar caminando y esperemos obtener la Compostela al llegar a Santiago. Con la firma de este convenio, pues esta herramienta se va a convertir en un producto turístico, creemos que con un potencial y un recorrido impresionante, y como han hablado ahora los gerentes, pues además contando con que el destino final de esta travesía es la ría de Arousa, que es pues una de las rías que, sinceramente, ya hablo como marino, pues creo que tiene un potencial enorme. Para as dúas mancomunidades trátase dun acordo histórico que non entende de territorios. Non en van son 13 os concellos arousáns que dan forma a esta proposta. Un día histórico porque poñemos a andar un produto que vai a permitir que durante 365 días ao ano se poida navegar pola nosa ría, como decía Ramón, o noso gerente, pois co ánimo de ganar a Compostela, de que poidan esos barcos que veñan navegando, que vayan a arrimar en esos puntos de amarre que temos agora mesmo vacíos nos nosos povos e que vayan a xenerar riqueza aos dous lados da ría. Ningún dos dous destinos creo que necesitan nin ben que a competición sea o importante, senón todo o contrario, que un e outro poden sacar non só experiencias enriquecedoras, senón encontrar na outra parte da ría o que realmente complementa a nosa esencia, porque en definitiva o que somos todos é Arousa. Precisamente pasado mañá comezará o seu camiño unha expedición a vela cara a Santiago a través do mar Cantábrico. Está previsto que gañe a Compostela o vindeiro 28 de agosto.